Comezamos o Recuncho Gamer Podcast número 116. Que tal? Moi bons a xente que estás aquí no tweet de Recuncho Gamer. E tamén a xente que nos coitades nas canles habituais de noso podcast, como Spotify, YouTube ou iVoox. Así que nada, toda a xente. Oxe, como outro programa, como cada martes, se sabedes, tamén tedes @recunchogamer en redes sociais para andar pendentes de cosas novas que imos tendo. Oli por aí tamén, a xente que xa está chegando ao chat, como o Buen Amigo, Ana Rey Lilio, anda por aí tats. Nada, pois paso xa a presentar a xente que andamos hoxe un equipo de 4, así que non vamos ter reels logo no TikTok tapándonos a cara. Moi ben, pois Lara, que tal? Moi ben, sempre pensando na edición posterior. Sí, ahora está pensando que non teño un foco que me dixe cego, ahora sí, me ven. Podes ver a niña beleza, tamén podes ver a beleza de Rita, que está moi boa Rita. Hola, ¿qué tal? Hola. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Sí. Oye, muy bien. Yo tío, pelos en todo, Ferto. E tamén temos hoxe a John Amir, a entrada máis rara. Pues non me gustou nada. Podemos ver a beleza de Lara, a beleza de Rita, e tamén temos a John Amir. Tamén temos a John, la hola, e a beleza de John. A de que se dá por suposta, pero E a beleza de está John. falta da viña. Caixa. Te imagino como estou hoxe. Que tal, como andades? Bueno, xa todos volviño este ano aquí en podcast, así que volvexo en podcast, non vexo en persona ni en diferido, eu en podcast, moi ben. Bueno, Creo que está un pouco alta música. Claro, sí. Sí, moi ben. Pues nada, damos outra semana máis. Non sei se queredes facer algún apuntamento de algún show que estedes dando estes días, así concreto, justamente que algo de show que queres apuntar antes de meternos nos temas do día. non. Xa dixen que estaba xogando Sunland, sigo xogando Sunland. É que ten un mapa moi grande, O sea, mal para mí. Canto levas avanzado? Vas moi adiante? Sí, xa debo levar unhas 3/4 partes do xogo, pero ten un mapa moi grande con moitas cousas que facer por aí. Bueno, eso está ben, hai que disfrutar. Pois mira, xa que me preguntades, recomendar, estive esta semana dando un poquinho ao The Messenger. O de Facebook non, o de Microsoft antes non, tampouco, un xogo canadiense que basicamente é unha especie de Ninja Gaiden con estética 8-bit. É un pouco un Ninja Gaiden ata que chega un momento que non. Bueno, sigue un pouco sendo un xogo de ninjas e tal, pero evoluciona, está moi chulo. Sobre 8 10 horiñas, 6 directiños para final, un poquinho máis se despois 100%. Bastante ben no xogable. En narrativa queda menos un pouco así cosilla, pero bueno, non é a mellor historia de ninjas, pero ben. Por aquí, mira, xa que hai xente que se anima a contar, off topic, onte terminé o Dispatch, estivo moi ben. Imagino que non é a versión de Switch, porque senón... Eu quero preguntar, o Dispatch este que tivo a polémica de que na versión de Switch viña censurado, non? Sí, se che parece, así... Que ya acabaron o botón. Vamos a meter a sintonía de... Así xa de repente. Ya. Cortinilla este. Moi sen. Moi ben. Ala, xa está, pim pam. Total, tanto rollo para volver ao mesmo sitio. Verdad, todo. Sí, no, claro, esto é un roguelike. O Recuncho Gamer Podcast é un roguelike. todo volve. Que pasou co Dispatch? A ver, que chegou a ti, John? A ver, que o Dispatch nas outras plataformas non viña censurado, mais tiña unha opción que podías censurar, dándolle a unha cousiña, para que fose máis safe para facer twitchadas e cousas así, non? Para facer streams e tal. En a versión de Switch, por algún motivo, está só a versión censurada e ningunha máis. Non sei, o sea, ata onde eu sei, ninguén explicou os motivos polos quais a versión de Switch non ten unha versión sen censura. E a xente fala, non, pois o Cyberpunk ten cousas moito máis burras. Sí, perdón, eso, efectivamente. Nada, pois pues iba a comentalo ahora un poquinho, porque xa saiu ante no directo que fixemos do luns, que lembramos que estamos xogando o Zelda, xa quedan menos as xubes. Efectivamente, neste caso, claro, como unha cousa de Nintendo, moita xente comentaba, isto de Nintendo, que o censor non sei que demais. En parte sí, pero en parte non.
principalmente o que... Partenón, moi bonito. Sí, en Grecia. Un lugar, Estaremos pero... Moita xente, Isto principalmente responde a, digamos, que ti cando publicas en determinadas plataformas, pois cada unha ten as seuas, digamos, códigos, normas de conduta ou de contidos que tens que seguir máis. Digamos que Nintendo Xapón concretamente son un pouco máis estritos que Nintendo no resto de plataformas. Entón, moitos dos xogos, ou moitas das empresas que sacan xogos, que igual poden andar nese limbo según que tipo de contidos, falamos de desnudez, tema de drogas, linguaxe malsonante, como cacofonías, imagino, se refire a iso? Non. No que pasa con ese produtos, moitas veces, pois fan unha versión específica para Nintendo Xapón e logo a versión, digamos, libre, digamos, normalmente algo que corresponde a mesma versión que sai en outras plataformas para o resto do mundo. Que pasou con Dispatch? Que a distribuidora que se encargou de facer o lanzamento para a Switch lanzou, non fixo modificacións, entón chegou a mesma versión que sacarían para Xapón, seguindo as normas de Xapón, para o resto do mundo. Entón, bueno, claro, tema de que están as cortapisas de Nintendo Xapón, pero que en outros casos se ampañaría con facendo unha versión distinta para o resto do mundo na Switch. Entón, foi un pouco por aí a cousa. Ben, é certo que como se usa a censura son, por exemplo, para desnudez e máis, é unha barra negra super agresiva a nivel de que non hai xeito iso por onde pillarlo, nunca peor. Unha barra negra, entendo. Unha barra. Sí, bueno, un rectángulo negro. No. Pero en fin. Prohibido. E iso sería Censura. Vou-te censurar a ti, John. Foi má amiga que unha barra negra no podcast. Cada vez que unha brincadeira desas pip. Eu pensei que veña algo por aí cando dixen cortapisas, pero creo que lle molestou que seguramente era unha palabra que non existe en galego, entón anulou o chiste das pizzas. Entón, bueno, unha cousa así, creo que pasou iso. Hoxe estamos facendo o making of do cerebro de John. Como se algún ese o meu cerebro. Efectivamente. Todo making of aquí. Falando de making of, unha cousa que non ten moi making of é o tema da Jenny 3. Ai, la Jenny. A inteligencia artificial de Google non nos metimos ainda no melón, en da que máis ou menos se nos tedes escutar un poquinho algunhas cousiñas, sabedes que non estamos, falamos de inteligencia artificial xenerativa, non estamos moi así nesa cousa. Entón, esta semana coincidiu que por redes, bueno, se anunciou o modelo de Jenny, Jenny 3, modelo de Google, no que ensinaban a crear pequenos espazos virtuais que lles podes meter inputs e van se actualizando en tempo real. Entón, en Twitter, os AI bros, xa non sei como se chama, bueno, os que andan borrachos de... Os que andan borrachías, bebedías, Springfield, pois empezaron... What you're seeing are not games or videos. Cala, señor. Empezaron a sacar exemplos de xogos, estos futuros videoxogos, vai cambiar todo por aquí. E, basicamente, bueno, estamos vendo aquí o vídeo promocional de Jenny, pero bueno, por redes, digamos que, pois eso, pois unha réplica do GTA 6, eu cando cheguei xa estaba tirada por copyright, había cousas de Zelda, había de Mario Kart e demais, algo tipo Souls-like, debía ser un Dark Souls. Curiosamente, todos os vídeos iban como a metade de velocidade, non de frames, senón de velocidade a nivel de que tal. Bueno, aquí tamén non lo veo a menos frames. Entón, nada, aquí o que venden é que teñen un sitio, por exemplo, que teñen en memoria do mundo, en plan, que das unha volta e volve a aparecer as cousas que terían que estar espacialmente. Eu, neste vídeo, comparado con un recurso que vin, vexo trampa, porque aquí vemos, por exemplo, os que non estamos pasando unha habitación pintando unha parede, entón habrán facer, dá uns pasiños, dá unha volta e volve a estar esa pintura que saca de pintar na parede. Se te moves un pouco máis, teño a teoría de que a memoria vai ao tacho, porque con un par de vídeos que vin no outro lado, iso está coxísimo. Un exemplo que hai, por exemplo, do de Mario Kart, máis alá de que xa empezamos de que as cousas xa non teñen nin alma, nin en fin. Estás abrindo o melón. Dixemos que íbamos guardar un programa para abrir melón. Que íbamos a poñer unha frutería un día destes, que íbamos a poñer unha frutería propiamente.
Si estoy intentando que poder ver un post en Instagram aquí sin estar logueado, bueno, vai ser complicado, pero vamos a ver se se intuga algo. Entón, por exemplo, a ver se se intuga algo aquí neste vídeo en pequeniño de Mario Kart. Bueno, aí intúese que hai unha curva, que hai como un xiro tirado en rizo e demais, que vai como volve a pasar por debaixo, como un xiro en 360 graus a distintas alturas. En cambio, agora veces que fai a curva para a dereita e xa está, aparece aí un castelo do fondo outra vez. O sea, non. E todo isto son vídeos, o sea, eu non sei a experiencia xogable se aínda hai, existe ou demais. E, como apunta por aquí Lilium, a propia Google dixo que a memoria aguanta máximo 60 segundos. Bueno, entonces a Jenny aguanta 60 segundos e a Vane, canto aguanta? Efectivamente. Aí está, te queremos. Que eu quero me queixar tamén da hipocrisía do Iago, porque moito queixarse da Jenny, e ten moitos vídeos no Recuncho Gamer, máis de un, con Jenny tamén. Con Jenny Dorf, un miquiño para ela. Temos un solo. No, Do que xa falamos a semana pasada xusto dese vídeo, co cal está todo serializado esta temporada de Recuncho Gamer. Hai que seguir os capítulos un a outros. no, tamén sai noutro que saiu eu, o primeiro no que saiu eu, de Sonic. Ah, pero eso era... non cobrou. Non como os outros. Di por aquí Lilio que os IA Bros confían máis nas posibilidades da IA que as empresas da IA. Sí, claro, é que aquí... Bueno, en fin, hai unha burbulla aí que non se sabe se vai reventar este ano ou o que ven, pero espeta a ver pa onde vai. De feito, non só comentar este movimento, senón que tamén afectou a empresas de videoxogos porque a nivel de mercados de bolsa e máis, pois digamos que caeron en bolsa empresas como axudaron cos nomes a de Witcher e Project Red. Sí. Project Red. De Project. Pues eso, que tuvieron caídas en bolsa no momento que anunciou Google isto. Entón, bueno, otherwise con ciclos de 60 segundos. Memento de videogame, xa saben aquí ideas, tal. Pode ser Green Hill, hai xente que pasa 60 segundos. Ojo, cuidado. Sí, aparte, unha cousa que non se está tendo en conta é que isto que estamos vendo non son videoxogos, non hai xogabilidade. É un mundo, crea un mundo e tú camiñas por el. Pero no caso de querer facer un videoxogo, hai que meter xogabilidade. Porque senón... Sí, e logo, Claro. E hai cousas que a min que me expliquen que momento, o sea, se chega a tal, por exemplo, o tema simbólico, o sea, porque ti hai veces, o sea, nivel eso, simbólico, no traballar con cosas simbólicas. Por exemplo, que un obxecto aparece en tal punto escenario simboliza tal cousa ou a nivel, non sei, en fin. É que melonazo. Está, sí. Vamos non abras aínda porque despois, sabes, valo ter que envolver en cling film para cando queres coller da nevera e non sabe igual, te lo digo ya. En que? En papel de plástico. Ah, vale. En filtro. Pensé que tiña que meterme en filming. A ver aí. Cousas, vale, moi ben. Esta bueno, metáfora foi se me das máis. Que crees que che diga? Empecé... No, está moi ben feita. Sí. Está perfectiño. En fin, bueno, pues iso, que... Nunca creo encontrar traduxamos aquí a tema novas esta semana, pois por raro algún momento estas cousas, pois vai. O que si, xa un pouco de novas máis ben autopromoción, actualización de cousiñas que estamos facendo de Recuncho, lembrar que temos xogalego.gal, rematou xaneiro e acabamos de subir a YouTube, tedo xa na canal de YouTube, vídeo no que repasamos os 3 videoxogos saídos en xaneiro do 2026 e tamén algúns dos xogos novos que tedes en xogalego.gal. Tedes todo isto na ligazón do que vedes en diferido e nada, iso que tedes aí disponibles e tamén nada tedes a propia nova co resumo das novidades do que temos en xogalego.gal por aí. Lembramos o xogo rápidamente e o Superboard en Rally Edge, do que tamén tedes unha crítica review do xogo, o After Use Animal Disco Mafia, o xe dixo ben, xogo con acceso anticipado, ambientado en Furrol, aventura gráfica así con minigames, e un pouco Yakuza en Furrol. O sea, ten cousas de Yakuza, Lara, xa te aviso. Yakuza en Furrol, é un xogo que quero xogarlo. Yakuza en Furrol, o sea... Furrol, normal. En Steam, está 5 euriños, non está completo, pero bueno, de momento dá para 2 horas e tamén así unha maneira de ir axudando. E logo temos o Crazy Manager, que é de Valde, de Lonichio, é unha especie de simulador de supermercados así rapidinho, un pouco un estilo Overcooked, pero levado a
Amito Supermercado. E hai tamén unha demo dun show que se chama Cuéntame, que vai ser en plataformas en vista cenital, que tamén vai estar en E galego. cantos anos vai durar? No, é con K, así que é como máis rápido, máis puncarra. Entón, punk, xa sabes, Con un que? canción Con máis corta. cartas? Con cartas? No, con K, con letra, letra Cuéntame. Bueno. de puncarra, sí. Sí, sí. Xa. Bueno, sí, bueno, hai que abrir o Romelo en tas, pero isto, eu creo que vai haber un programa xa de Iasoa. Mira, chegou Farún, que non nos coitou, que creo que anda... ¡Boas, Farún! Boas, Farún! Efectivamente. Joder, xa estamos metendo isto no podcast, en fin. Bueno, dito cal. O tema de hoxe que imos tratar, tendo diversas formas de afrontalo, vai ser o de doenzas, bueno, un pouco estados alterados negativos, digamos, en videoxogos. Así que, como sempre, non teño unha música preparada, así que estou co Celta Peñal. Este lo-fi, wow. Ahora non vou mover cámara, ahora só mover pescozo. Pois si, hoxe o tema que propoñíamos por redes sociais, xa sabes que en Instagram, Blue Sky, Twitter creo que en breves... Twitter sigo poñendo porque como copio e pego mesmo que Blue Sky, pois vai para aí, pero en fin. Catarro, estado alterado negativo con mocos. Efectivamente, de feito, por isto nace o tema de hoxe, porque cando estamos facendo a convocatoria, eu tamén andaba estes días así tal, tamén tiña presente, entón, efectivamente, como andamos aquí con mocos e tal, bueno, vamos a falar do que nos pasa, porque de frío xa falamos. Te das cuenta, el arte imita la vida, etcétera, etcétera. Sí, o programa de chuvia está tardando xa. Dito cal. Periodismo gonzo, que lle chaman. Ay, bueno, a xente nova igual pensa que é o de Salvados, pero en fin. Bueno. Pois iso, hoxe propoñemos falar de doenza, de enfermidades, como se reflexan de distintas formas no mundo do videoxogo. Se vos parece, co que temos aquí en escaleta, creo que o xogo máis serio de tratar a nivel de que, digamos así, un pouco máis duriño é o que traio aquí de primeiro, así que quitámonos isto, despois xa imos ao jaja, jiji, jaja. Como jajajiji non é. Por eso está de segundo, por eso está de segundo. Homes, y... Bueno. Bueno, de Rita ti xa me dirás. No, me jiji, jaja. O de Lara, por experiencia, digo, che, efectivamente, Jaja non o paso. No. Bueno, pois eu que falar dun show que eu xa escoitei falar un poquinho del, bueno, a raíz deste tema, pois tamén puxame un poquinho máis. Trátase dun xogo que aparte que este non, é que non engana, porque xa non dis, bueno, é spoiler, é que está no título. É un xogo que se chama That Dragon Cancer, ese dragón, o cancro. Nace dunha experiencia real duns pais que teñen a un rapaz de 4 anos que está co cancro. Entón, digamos que digamos, ese rapaz morreu e fixeron este videoxogo como tributo, como homenaxe a esta crianza. Entón, temos un xogo que é curtiño, son unhas 2 horas aproximadamente, os gameplays que se poden ver por aí son de 2 horas, e, bueno, narra un pouquiño unha maneira de, desde un pouco, desde o punto de vista de esas fases de lidiar ca enfermedade, fala un pouco desde o punto de vista, neste caso, dos... Claro, mezcla a parte dos pais e a parte do propio trance que está pasando este rapaz e claro, claro, é super duro, o sea, eu entendo que é como estas pelis que igual, bueno, probo unha vez, que igual non volvo a ver, a que chego a ver, porque son, digo, está ben, pero non me apetece a mí todos os días estar por aquí neste estado, pero bueno, que é moi interesante. E a nivel narrativo, pois mistura é bastante de exploración, bastante calmado, ten algúns pequenos minixogos, como algunha cousa, como un pequeno momento de conducción, momentos un pouco máis oníricos nos que estes que estar eso, como voando e sorteando algunha serie de obstáculos. E bueno, topei varias noticias en medios como Telegraph, o sea, que son medios tal, de familias que bueno, que atoparon que estaban pasando por un trámite, por unha situación parecida, que este videoxogo por lo menos axudou un pouco a
pues como enfrentarse a este tipo de situacións, que a verdade que son das situacións peores que igual se nos poden ocurrir. En este caso, pois, Shogun que saiu en 2016 e que, bueno, tamén tivo recoñecemento por eso, por como lanza a súa mensaxe, polo seu valor e máis. Igual, veía unha crítica de IGN que iso, na parte xogable igual tampouco é a cousa máis espectacular ademais, obviamente, pero bueno, aquí o que se trata tamén son videoxogos que funcionan máis como mensaxe, como contar en historia a veces que o propio elemento interactivo que sexa aquí un loop formidable e demais. Bueno, non sei se coñecías este xogo, se vos soaba. Non, a verdade que non. No, pero claro, o tipo de xogo que o que quere contarche unha historia utiliza o método de videoxogo pois para que, digamos, igual esta funciona para meterte un pouco máis no relato, non sei. Sí. Se tiver unha película. Sí, claro, ten esa parte que a interactividade ter que ti enfrentarte a algunhas situacións nesa narrativa, sí que aínda que igual poida que non este a nivel narrativo audiovisual tan pulido, pero como ti estás experimentando, tes que avanzar ti, facer ti cousas para intentar avanzar, tes ese momento tamén de conflito que seguramente che causa un maior impacto tamén a hora de transmitir. Non sei se queredes comentar algo máis deste xogo, se non podemos ir ao seguinte. Bueno, recordar que se que alguén quere consultalo, está en Steam, está para plataformas de Windows, para Mac, e tamén está en Ouya. O sea, bueno, o estivo no seu momento, pero non sei agora se Ouya como está o tema, pero bueno. Eu só comentar, o sea, mentre estamos na parte seria do programa, falar da Asociación do Cancro Infantil ASANOC, que é unha asociación galega co que podedes colaborar, que se ocupan do cancro infantil e juvenil, que é moi importante, e tamén falar doutra fundación, esta non é galega, é española, que se chama Juegaterapia, que recollen videoxogos, tablets, cousas así, para dar ás crianzas que teñen cancro para que podan levar mellor o seu cancro, non? Para que podan xogar e esquecerse por un momento desta grave doenza que é o cancro. Entón podes colaborar con a ASANOC a nivel galego, Juegaterapia e en xeral con calquera asociación de luita contra o cancro. E dito isto, vimos con algúns graciñas John pola aporte. Vamos ir con outro xogo que xa falamos en algún outro momento un pouquiño del, que é o Darkest Dungeon. Sí, este xogo, bueno, sí, se falamos del un par de veces, eu creo que, bueno, un xogo un RPG por turnos, unha historia moi oscura, feito, non sei se falamos del tamén nos xogos inspirados por Lovecraft, claramente este tamén bebe de aí. Falando das enfermidades, pois o Darkest Dungeon ten unha mecánica super interesante que está totalmente integrada no xogo e que é moi importante, que é o nivel de estrés dos personaxes. Porque dá por feito que ti se te metes pois, nun alxube super escuro e super tenebroso, te estás enfrentando a monstruos de pesadelo, vaiche subir os niveles de estrés. E o que fai é que cando chegan a un punto, o teu personaxe enfréntase pois, a un momento crítico do que pode salir victorioso ou pode salir aflixido. Entonces, cando superas, pois, consigues unhas virtudes e cando non o pasas, que na maioría dos casos, consigues unhas afliccións. E isto afecta ao teu personaxe en como se vai comportar no combate. Pois, por exemplo, nas virtudes que son as que saen pois, moitísimo menos, tes cousas como inquebrantable, valente, potente, vigoroso, que en xeral o que fai é mellorar as estadísticas e tes certos actos involuntarios que fai o personaxe como de repente curarse, baixar o estrés do resto dos compañeiros, cousas así. Que pasa? Que na maioría dos casos o que che salen son as tiradas malas, que son as afliccións, entón tes cousas como masoquista, paranoico, abusivo, ególatra, que cada unha ten unhas accións asociadas que basicamente que o personaxe se volve moi incontrolable, fai o que quere
e fai cousas como, bueno, baixan as estadísticas, atacas a sí mismo, un aliado, salta o turno, en accións involuntarias podese negar a tomar e a curarse, podese negar... Quita, como odio cando fan eso. É como, tú a mí non me tocas, biche, Sí, no. tal cual. Ou cambiarse de sitio, cando este é un xogo no que a posición que ocupas dentro do grupo cando estás en combates é importante por o alcance dos ataques e todo eso, podense mover de sitio, ou ti podes intentar, se vas perdendo nun combate, intentar fuxir e negarse a fuxir. Eso, volvese completamente incontrolable. Entón é unha cousa que está moi ben feita, además, cando un personaxe chega a este punto, afecta tamén o niveles de estrés dos seus compañeiros. Se empeza a actuar así racionalmente, os compañeiros tamén empezan a subir os niveles de estrés. E cando alcanzas un punto máximo, o teu personaxe morre. Morre porque lle dá un ataque ao corazón do límite de estrés e morre. E este xogo é un xogo no que se o teu personaxe morre, morreu. Non hai volta atrás. O sea, todas as horas que invertiches igual subindo de nivel, alá van. O sea, hai outro pringao esperando para ser contratado, pero telo que reentrenar, tens que dar as más novas, todo tal. É un traballo intenso. Entón sempre me chamo, me parece unha cousa increíble como o estrés se converte en mecánica neste xogo e además está, pois eso, tan ben utilizado no que a historia en xeral e xoga moito con ese rollo de que como estás metido en alxubes super tenebrosos porque toda a historia é super oscura e te estás enfrentando a monstruos, pois eso afecta que vayas polo alxube te quedes en luz. Hai personas que os afecta máis que a outros, é algo que tes que controlar e xogar un montón. E despois há certas formas de baixar o estrés, pero que normalmente cando volves ao pobo, pois hai certas cousas na taberna ou na abadía que podes facer para que o personaxe reduzca o nivel de estrés, pero normalmente desaparece ou non está accesible ese personaxe durante bastante tempo. Entón é algo co que tes que moverte aí. E non sei, Rita seguro que tamén ten recordos terribles de recordos terribles de ataques ao corazón, de xente que se negaba a que a curaran e despois ainda os que volvían que como, bueno, agora baixa o estrés pero hai que esperar porque primeiro hai que ir a que bota partido de dados e outro ten que ir a flagelarse e iso igual levalles 2 días, sabes? Igual teño que estar ali dale co cilicio un par de días antes de sentirme mellor e iso é unha movida, aparte que tamén hai enfermedades normales de que pisei un charco de lama e había unha sanguijuela e agora teño, sabes, 7 enfermedades infecciosas. Sí, tamén. O típico. Isto pasa por meterse en alxubes a facer cousas que non debía. Tal vez, no, gracias. Isto que... Hola? Dale, John, es tío sanitario, así que... Exacto, No, ia comentar que agora que falou Lara dos 3 lembreime dun accesorio cancelado da Wii, que era o Wii Vitality Sensor, que era un aparelliño deste tipo pulsioxímetro para mirar as pulsacións cardíacas, que mostraron no E3, acabo de buscalo, do ano 2009, en que nun primeiro momento estaba pensado para xogos de relaxación, non para unha nova liña de xogos tipo Wii Sports, máis de relaxación, máis tamén se falara da posibilidade de facer xogos de terror en que medís as dos pulsacións e que iso tivese relación dentro do propio xogo. Entón, canto máis estrés tiveses, pois cousas pasaban no xogo, entón tiñas que relaxarte e todo unha movida. Pero ao final cancelaron todo iso. Sí, bueno, pero ese tipo de cousas sí que as hai en Switch, con Ring Fit, usando o finador vermellos, tomas pulsación, por exemplo, do que tal. Obviamente, aí cando xa está, considero un descanso, considero que non sei que vai. Si me puxeran eso no dedo, iba a reventar do principio. Se acababa. Bueno, cando falamos de doenzas, hoxe, pois eso, non falamos só de doenzas físicas, como acaba de facer Lara, senón tamén de mentais. Non imos pagar moito máis en 2 xogos, porque xa tedes un capítulo do outro podcast, un dos outros podcasts que temos no Recuncho Gamer, que é Na Fin de Xogo, no que xa tratamos 2 xogos que falan de saúde mental, sobre todo do ámbito da depresión, que son o Celeste e o Gris, e tedes, pois iso, Na Fin de Xogo, na plataforma da Galega Audio, neste caso un programa que leva por diante Ángel Triana,
falamos do Celeste, xogo plataformas magnífico, dos indies cabeceira, creo que de moita xente, e tamén do Gris, tamén este xogo catalán do Nómada Studio, tamén que ten un arte moi interesante, e tamén iso, que fala un poquinho tamén dese proceso da depresión. Así que nada, convidámosvos tamén quedar aquí na ligazón os que estiveron do isto en diferido para que podades seguir por aquí sobre isto. Chegados a isto, vamos falar de traumas. Bueno, trama polo título, basicamente. Non sei se dá moito trauma este xogo, creo que este é un pouco máis relaxado, non, John? Sí, eu vou rebaixar un pouco o nivel de intensidade que estábamos manexando no podcast. Vamos falar de xogos... Como? Que dis? Eu igual xa volver, Rita, non te preocupes, sí. Vale. Pero eu vou falar de xogos máis que teñen que ver con doenzas, pero máis banais. Entón, primeiramente, ao final vou falar de dous. Apuntei un aí ao final. Primeiro, o Trauma Center, Under the Knife, da ADS, non sei se o coñecedes. No, pero... Sona un mensaje. xogo. Sí, tamén ten versión en Wii. Creo que xa está, creo que non saíron máis por aí. Mais podo estar enganado. Eu o que teño o Trauma Center Under the Knife. O xogo realmente ven sendo unha novela gráfica, un saúdo para Lilium, que conta unha historia. Pasa que, claro, entón a min as historias nos xogos non me gustan. Eu nunca quero historia. Entón, o diálogo todo, pasar, cala a boca, díxame en paz. Eu quero as partes de operar. Non ves, isto, que é isto? Que hai falar? Veño, pero, entón... Xente falando, que? Un podcast isto? As partes de operar están moi guai, son típicos xogos do comezo da DS que usan moito materia táctil. Entón tes que operar usando o stylus, o pauciño e tes que abrir a ferida, tes que limpar as cousas de dentro, tes que facer unha serie de operacións, así tal, tes 5 minutos e non che pode morrer o paciente. Entón, é todo aí... Bueno, claro, normal, porque se che morre, pues perderás niveles. Se morre, repites. Ai, bueno, sí. traenche outro e probas outra vez, se morre, pues traenche o siguiente, probas outra Claro. vez. Como na vida real, senón como aprendes. Tú como pensas que aprendemos os médicos a operar? Pois, fas un, morre, claro, Siguiente. así ata que se salva. Ben, Hasta que... entón, a historia do xogo, para quen lle interese, é unha historia así bastante ficción. Fala dunha ameaza bioterrorista, non? Entón hai un grupo de bioterroristas que espallan un parasito que está infectando a xente tal e cual. E tú, por algún motivo, és o mellor ciruxán do mundo, chamado Dr. Derek Stiles. Iso é moi anatomía de grego. Verdad, Derek Styles. Sí, Lembremos que hai videoxogo Anatomía de Grey tamén. Verdad. Este era o que tiñamos que ter traído a este programa. E xa falamos no de series, creo. Bueno, claro, é verdad, non pode ser. E que fago falando deste? Ai. Pois iso, para quen interese o xoguiño, iso. Eu este operino de segunda man moi barato. Bueno, tamén se visualizan as enfermeiras, como en todos os xogos. Quero dicir, vivimos nunha sociedade patriarcal. Bueno, está en concreto nin tan mal. Sí, Bueno, pero logo de historia sí que apoñen como de un pouco histérica e estas cousas. Vale. Entón, Pero pero centrémonos na xogabilidade. A xogabilidade é divertida, entón, para quen lle interese, é un xogo moi da DS, moi de comezos da DS, entretido. Oh, no. Pim, pam, Estás pim, pam. perdendo, estás cabreando contigo. Sí. Porque fan malas cousas. Moi ben. Non estás facendo moi ben. Se pa aquí Ben, vai iso. E despois comentar tamén outro xogo. Isto xa está. Trauma Center, para que non queira. Está, de segunda man está baratiño. Estén desaindo unha DS pola casa. De segunda man, non sei, me custou 10 euros. Sí, non como xogos de Advance, que onte fun, en fin. Antes de que vayas ao seguinte, isto, coméntalos por aquí tas Rex que tengo da Wii. Lilium non entende porque non quere xogos que xan 90% texto e 10% gameplay. Son os mellores. Vaiche encantar ti primeiro. Tamén, vaiche encantar ti primeiro. 95, creo que. Eu sei que os xogos que sexan 90% texto, teño moitos libros aí nas estanterías en ler. Podo coller un libro, lelo tranquilamente e despois xogar un xogo de xogar. A parte interactiva é
tu propia aventura, sabes? Que eso é basicamente 99% texto, 1% xogabilidade, que ve a la página 45, sabes? Sí. Sí. Teño algún Confirmamos que deles no capítulo de Aventura Gráficas, que seguramente suceda pronto, non me está riendo a mí. Por estas declaracións que está a facer. Perdón, Adrián, viñas con outro xogo. Que este, Sí. aparte, creo que este tamén o deixou Lilian nos comentarios. Pois outro xogo é o Plague, se me dices Plague Inc. É un xoguiño que originalmente saiu para Android e iOS e despois existe unha versión que é Plague Inc. Evoluído, que está para PC, Play, Xbox, Switch, que basicamente é o mesmo xogo, pero con todo xa incluído, sen as microtransaccións que ten a versión de móvil. É un xoguiño que é de estrategia e de xestión de recursos e é un pouco, non sei se coñecedes un xogo de mesa que se chama Pandemic, en que tens que evitar unha pandemia e tal. É todo o contrario. Tens que crear unha pandemia mundial que destrua a humanidade. Lembremos ano de saída do xogo, por favor. Vou dicir, este estuvo moi de moda. Este xogo saiu en 2012. 2012. Cualquier parecido con eventos históricos recentes é plenamente casual. Pero eu non sei vos, pero pareceme que en 2020 todo o mundo que coñecía estaba xogando ao Nesta casa xogouse, sí. Todo Nesta casa Dios. xogouse. Estaba xogando ao Plague Inc. E despois xogamos ao Pandemic tamén. En xogos de mesa o virus. O virus O foi... virus. Ui, non queres abrir iso. No, aquí. Sí. Está o virus, sí. Así que somos un pouco así, sí. Sí. Pois xa estaba, simplemente este xogo mencionalo porque é divertido acabar con humanidade tendo en conta como está o mundo hoxe en día, pois non lle dá falta moito. De feito creo que o modo difícil, como comenta aquí, mira que ben nos ven tamén da actualidade, di que mira, Groenlandia parece que non chega virus nunca de Lilium. Creo que era como o modo difícil, se empezabas, porque escollías o país onde comezabas, non lembro mal, e se comezabas en Terreo Groenlandia ou Islandia, non me lembro cal das dúas, era complicado. Porque claro, temos aí portos, aeroportos, que o manexas tamén un poquinho, todo iso e demais. Bueno, Islandia ten ben turistas, Sí. Tamén te digo. Sí, Xa non se libra, agora xa non se libra. No, bueno, a este paso non nos liamos ninguén. En fin. Bueno, non sei se queredes comentar alguna cousa máis por aí. Este xogo, sei, creo. Que decir que foi un momento cultural importante. O Sí, Plague Inc. e non nos vamos parar, porque aquí se empezamos de plagas podemos xa empezar a tirar de Metal Gear Solid. Creo que hai tamén unha cousa de que falan de alguna enfermidade que quere meter a ciudadanía e demais, en algún deles, non lembro mal, faz un pouco de memoria. Xa nos daría xogos de zombies, xa per se levámoslo a unha cousa máis con criaturas un pouco máis ficcionadas, e con outras criaturas máis ficcionadas tamén creo que nos vas chegar ti, Rita. Sí, a ver, eu este metino porque me pareceu interesante de forma mecánica. Estou falando do vampirismo en toda a serie de Elder Scrolls, porque o vampirismo nos Elder Scrolls é unha enfermidade que contraes. Non é, sabes? Bueno, no online é máis difícil porque, bueno, o xogo online ten certas limitacións, e, bueno, tampouco é todo moi grande, non? Tampouco queres que os teus xogadores estén todo o rato téndose que curar de enfermidades unha e outra vez porque se pegan un tiro. Pero nos que son single player, nos que son, digamos, o normal, pois é unha enfermedade que ti podes contraer. Non che traban os vampiros, ti podes contraer simplemente enfrentándote a un vampiro nun combate, podeche contagiar. Entonces hai moitas circunstancias nas que eso se podería aplicar e contraes unha enfermidade que se chama porfiria e tes un X días para curala, creo que son 3 días, e se non a curas, pois convirteste en vampiro. Isto nas diferentes entregas, pois aplícase de maneira diferente. Por exemplo, no Morrowind, unha vez te convirtes en vampiro, todos os NPCs saben que eres un vampiro, lo cual es fatal para tus relaciones interpersonales, como os podes imaginar. Pero no Oblivion, en Skyrim, pues si estás como un nivel baixo de vampirismo, pasas como life passing, ¿no? Como persona viva. Pasas como persona viva. O vampirismo ten unha serie de mecánicas, dache unha cousa moi interesante que che dá realmente dache debuffs
quita, por exemplo, non podes estar ao sol, literalmente estar ao sol faiche daño, empezas a perder vida por estar ao sol, e tes como moi pouca resistencia, o sea, tes debilidade ao lume, entre outras cosas, pero logo tamén ganas atributos como visión na oscuridade, invisibilidade, resistencia a armas non máxicas, que che poden pues, compensar. Entonces hai xogadores que realmente pues, utilizan esta oportunidade para xogar ao xogo de maneira diferente, ¿no? Impóñense estes parámetros, estas dificultades e ventaxas mecánicas que realmente pues, fan que xogues ao xogo de maneira diferente. O cal me parece moi interesante, sobre todo tendo en conta que é unha cousa que ao principio é equivalente a outro porrón de enfermidades que podes contraer nos Elder Scrolls. Por exemplo, no Oblivion hai un montón de enfermedades que son simplemente debuffs, en plan, pues que perdes... de feito, que son como super concretas, en plan, perdes 25% menos efectivo a hora de romper unha cerradura, sabes? En plan, super específico, pues porque hai 5.000 enfermedades que che dan todo tipo de debuffs, ¿no? Nesta serie, a maneira na que te podes curar de todas as enfermedades, incluída a porfiria, pues a través de pocións de curación, ou de ir a un templo que te cure un sacerdote ou curaste nun altar. Que este sistema, que é o que ten interesante, que te podes olvidar. Entonces, nunha enfermedade normal, pues podes tirar un montón de tempo como debuff porque te olvidas, pero non pasa nada, acordaste e sácalo. Pero co vampirismo, como te esquezas máis de 3 días, pues se convirtes en vampiro e se acabou. Podes curar o vampirismo? Sí, hai unha misión específica, creo que todos os xogos hai unha misión específica que te podes curar o vampirismo, pero xa é en plan, vamos a facer este quest para curarte de vampirismo. Pero no, parece, o sea, divertido no rollo de que curarse de enfermidades é moi fácil, pero como a maneira na que a xente xoga estes xogos tamén é moi caótica, moitas veces esquecesme, eu recordo xogar estes xogos e de repente miro os status e digo, que coño teño aquí? 3 enfermedades, 2 non sei que, digo, pero que está pasando? O sea, 2 maldicións, en plan, teño que ir, sabes, teño que mirar a que me vexa un exorcista. Sí, porque os Sergas non cho cubre. Eso non lo cubre. É interesante o vampirismo, parece moi interesante incluílo porque é vampirismo, pero ao mesmo tempo como é unha enfermidade realmente aplica uns parámetros mecánicos super diferentes. Antes aludía ao nivel de vampirismo, hai varios niveles nos que non vou entrar, pero para que no Oblivion Skyrim para poder pasar como persona viva tes que alimentarte, se non te alimentas pues, como que se che pon a cara como unha pasa e a xente empeza a saber que és un vampiro. Sí, es unha movida, pero xa está, no, era por mencionarlo, pero sempre cando me pasou a primeira vez dixen, que estoy enferma de qué? ¿Qué me ha pegado esto? Y ni siquiera me invitaron a cenar ni nada. Esto no es lo que yo había comprado, ¿sabes? Cuando acostumbrado al rollo vampírico tan romántico gótico, de repente ve un tipo, unha espada fecha así, e contagioche a merda que el tiña, pues quedaches contagiado. He dicho, fenomenal, ya está, soy un vampiro. E xa está. Non sei se tedes algo que engadir. No, que eu igual que ti, o sea, a primeira vez que me pegaron foi en plan, non entendo o que me pasa. Porque si en un combate normal e despois era eso, tamén cas enfermedades que podes ter 300.000 hasta que se posa a mirar un día en plan as estadísticas dis, ostras. Non me había dado cuenta. Sí. Un pouco así. Por comentar. Sí, a parte médica, perdón, sí. Sí, por favor. Por chegar á parte médica, sí que é certo que, non, isto é serio, non vou facer chistes. Sí que
Podes facer chistes, pero non vou facelo agora. Existe unha explicación para o vampirismo que fala de que realmente o vampirismo ten orixe niso, nas persoas doentes de porfiria. Concretamente dun tipo de porfiria que é a porfiria hematopoietica conxénita, que se ten de nacemento, non? E está caracterizada pois, por iso, por a tel pálida, ter fotofobia, por iso o de que os vampiros non poden sair ao sol, porque lles afecta o sol, a xente que ten porfiria. Tamén esa xente ten sangrados habitualmente, especialmente por zonas como as xenxivas. Entón, o sangrar polas xenxivas parece que tes a boca chea de sangue, entón parece que acabas de chucharlle o sangue a alguén. Mais eu tiño un profesor na carreira, que non vou dicir o nome porque tampouco é necesario, costume moito aprobar a súa materia, que sempre nos dicía que ele estudara no Trinity College, e fixera un estudo no Trinity College, é que a porfiria hematopoietica conxénita non tiña absolutamente nada que ver con vampirismo, e que lle molestaba personalmente que a xente dixese iso. Este é un dato que deixo aí. Bueno, Pues menos mal, porque cos síntomas todos que vais dicindo estaba por... Faltame ver se non me queimo tanto. Entonces, cantos test fixo un vampiro reais para datar a diferencia, quero dicir. Ciencia pura. O tipo era do Opus, entón tampouco lle creo moito do que fale, sabes? Joder. Bueno, pois... É dicir, se o vampirismo conta como doenza, entón o xogo Sonic Unleashed conta tamén como xogo, non? Porque ao final... Sí, como xogo conta. Como doenza, quero dicir, non? Os lobisomes contan tamén, se contan os vampiros. Sí. Sei que non sei se máis doenza ou máis ben power up. Depende de como contraes a licantropía. É power down porque mi non te queres se és un lobisonic. E iso... Lobisonic. Maravilloso de Lobisonic. É de dicir que a licantropía tamén ten orixe noutra doenza que é a hipertricose, que é unha doenza en que che sai pelo por todo o corpo así moito. E daí ven tamén a lenda do lobisón, de outra doenza. Entre outras cosas, porque tamén hai elementos etnográficos sobre a mortalidade prematura e máis as condicións... Da igual, non nos vamos a meter nisto. E dos zombies tamén ten cousas etnográficas e demais. Cando fan un especial de vampiros, lobisomes e zombies... Temos que facer un especial eso. Sí, por separado, sí. Sí, e xa está. E así volve a ser o Lobisonic. En fin. Lobisonic! Lobisonic! Pois seguimos cun pouco terreo RPGs, neste caso máis bien yo TRPGs, porque claro, aquí vamos a ir falar un pouco máis de... Perdóname, Iago, non sei se poido engadir un adendum. Da sintonía nova, pero bueno, dale. Dale. É que non rematar, o sea que non tal. Digo, no, solo iba a engadir que había outra cara a nivel de mecánicas de debuffs de enfermedades e sobre todo de feridas en outros títulos de RPG que se curan pois de outras maneiras, que se curan facendo un descanso, no típico descanso de dormir, de irse a aterrizar a camiña, de snork mimimi, que o que teño de diferencia con todas as enfermedades nas que estaba incluído o vampirismo, pois, o sea, que son de corta duración, pero que realmente teñen unha influencia moi directa, moi severa no combate, no? Si estás pois en títulos como Dragon Age Origins ou na miña pedra da valar favorita, que son os Pillars of Eternity, si estás nun combate e caes cao ou che fan moito dano, cando revives, pois tes unha ferida, tes unha condición X, pois podes romperche unha rodilla, sabes? Isto afectache moitísimo, e solo se pode curar cando descansas. Que fai isto? Non é que seña unha diferencia moi grande en como xogas ao xogo, pero é unha dificultade añadida nun combate que pode ser difícil de por sí. Entón, parecíame interesante engadilo a nivel de sabes, como che afectan estos debuffs, por exemplo, nos Elder Scrolls é unha cousa que vas acumulando, de repente, sabes, daste conta un día de que tes 5.000 debuffs, en estes outros, pois é un sistema diferente no que te das conta inmediatamente
das inconvenientes que está sufrindo, pero que se cura dun día para outro, que non tens que buscarte a vida de ninguna maneira. Pasa que é unha cosa que engade dificultade no momento de maneira moi explícita. Entón, parecíame interesante resaltalo como contraste ao outro. E ya estaría. No, bueno, esto técnicamente, esto é tema de batalla do Final Fantasy VI, porque eso, vamos a seguir falando un pouco de buffs, estados alterados, e os Final, aquí botamos unha man larga que sobre se notar o buff, entre as cosas que teñen en común, de entre eles, pois están os efectos negativos e positivos que causa personaxes. Entón, non todos son enfermidades, pero algúns que están con enfermidades, e de feito en enfermidade de videoxogo, que eu creo que enfermidade de videoxogo, que se volveu un meme, que é a confusión, que nos leva a un meme de está tan confuso que non sei seguirlo en galego sen usar os pronomes mal retroactivos. Bueno. Pero a gracia dese meme está no castellano, nunha traducido que está tan confuso que se hiera a sí mismo. Sí. Bueno, pues que cousiñas desas. Por exemplo, dentro das enfermidades comuns entre os Final, máis ou menos que están presentes en casi todos os xogos, hai unha que xa directamente mira, disease. Confirmamos que non é culpa da gata de Lara. Que che pasa na casa? Guai, hai unha maldición. Hai maldición. Maldición tamén existe en Final Fantasy. É o vampiro que vive con Lara, que non se ven na cámara. Ti sabías que os vampiros non se ven na cámara. Pues, está todo ben. Bueno, hai unha que en inglés chaman disease, basicamente sería doenza tal, que no Final Fantasy afecta que che dificulta a recuperación dos puntos de vida e puntos de magia. Pero logo temos cousiñas, sobre todo tamén moitos deles se poden solventar con cousas que están relacionadas con medicina, porque, por exemplo, o colirio sería unha cousa médica, o sea, é unha cousa para tratar temas de visión, non? Non estou trabucado, efectivamente. Sí. Pois, se aquí tes cegueira ou dark ou escuridade, segundo o xogo varía un poquinho, pois tes un colirio. Por exemplo, tamén tes a parálise, que non podes moverte ou facer algún movimento. E logo, indo particularmente a algún dos xogos, porque non están todos, por exemplo, no Final 9 ou no 14 temos a amnesia, que o que fai é que o túa personaxe olvide as túas habilidades de traballo. Oxalá, que me dera non ter que traballar porque teño amnesia ahora. Perdón, dentro do contexto de Final Fantasy, entendas? Que en Pokémon amnesia é un power up. Amnesia en Pokémon un ataque que che sobe a defensa especial. Non sei, bueno, un home o tesoro de outro, como claro, aquí hai, por exemplo, Ichi, o sea, que che proe, ¿no? No Final Fantasy X2, pues se che proe, tens que cambiar de vestimenta. Bueno, non sei, son cosas así un pouco tal. E logo hai un que no Final Fantasy 11 chamase ir medicado, que neste caso non che deixa usar ítems demais. Bueno, hai outro que claro, porque vis que moitas veces nas medicacións poñeche non tomes isto se vas a utilizar maquinaria pesada ou a facer X cousas. Vas medicado, non podes utilizar X. Sí, logo directamente hai virus, os virus, por exemplo, non che deixan gañar experiencia ou puntos de habilidade. Isto pasa no Final 9 tamén. Bueno, é unha cousiña máis. Hai tamén vampiro, porque non, xa que todos, e hai máis cousiñas. E quería rematar antes de que a cousa do público, que xa nos está vendo un poquinho, a primeira que se me viu cando falamos co tema foi xogo que lle mandamos unha aperta a Sara, que está por aquí, que vou falar do Bomberman. Xa o sinto, creo que non me puxen co Bomberman tal. Concretamente do de Saturn, ainda que unha cousa está presente máis deles. Bueno, Bomberman, por se que non coñece, xogo en vista cenital, creo cabezas de acción, no que tens que ir poniendo bombas e demais. Ten modo historia, pero tamén ten modo competitivo. No modo competitivo de Saturn, que se podían xogar hasta 10 persoas, pois digamos que tes power-ups que consisten en poder ter capacidade de poñer máis dunha bomba simultaneamente, ata 8, poder correr máis con patins, que teñas máis potencia de lume das bombas e demais, pero digamos que logo hai a parte contraria. Espérate, ahora esa topo rápido onde están aquí os poras, porque vou ir ao modo, ao manual de instruccións, saído neste caso a versión
a versión de Estados Unidos, aquí está. Efectivamente, chamanlle enfermedades directamente. O sea, que temos aquí os power-ups, que son o do lume, distintas varias de o one-up e tal. Pero temos unha cabeira que di aquí que che dá, digamos, as enfermedades da cabeira. Entón, é unha cousa aleatoria, tócache unha enfermedade da cabeira que pode ser aleatoria. E claro, hai algunhas que son moi simpáticas. Temos dúas que son de velocidade, que basicamente unha test para que camine moi rápido o teu personaxe, nivel que non é controlable, entón mal, e tes outro que é o contrario, que vai moi lento, que non é o que está aquí debaixo. Peor. Bueno, sí, xusto que pon aí debaixo. A que ven despois é a miña favorita, a traducción sería a bombarrea. Bombarrea. A E se tes esa capacidade de poñer 5 bombas, ti camiñas e plantas echas 5 bombas detrás de ti. Apáñate. Precioso. Claro, son enfermedades que curan soas ou se atopas a outro personaxe no escenario, se a tocas, pasalle a ela. Entón, bueno, claro, a nivel mecánicas era super chulo. Logo tamén hai bombarálisis, chaman de aquí, ou chamaría allí impotencia bombil, non sei, cada un como chame como queira, pero bueno, basicamente que non podes poñer bombas mentre estás con isto. E logo tamén iso, hai algúns que che reducen a potencia da bomba, e hai outros, pois eso, que só moves en liña recta, pero non pode frear hasta que topa unha parede, bueno, en fin, que che vai o mando en sentido contrario. Isto tamén é un clásico de outros xogos que teñen confusión e demais, ou cando levas un golpe que estén invertidos os controis. Detonación prematura, verdade? Pos a bomba e estopa case un momento. Entón, bueno, son cosas... Premature detonation existe na vida real. En fin, Xerxes, por favor. Os nomes das enfermedades son boísimas, Gústame moito como mistura bombarrea directamente con spasmodic motion sickness, que é vertirse espasmódica, que é como un termo supercientífico real. É como... E logo tamén incluso Slow fusitis. Sí, que tarda moito en estopar a bomba, e logo trasplantación voluntaria, o sea, que te cambias de lado. Isto no xogo de cartas do virus tamén pasa, que cambias os corpos. Pero trasplante involuntario falame moito. Sí, pero bueno, iso, lembro que eu lembro de sempre chama enfermedades porque lembro de ler no manual de instruccións, porque non xogo non aparece nesta paleta, pero o da bombarrea para min sempre foi unha cousa que me quedou grabada. Entón, bueno, moi divertido o Bomberman. Dito, Cal, vamos xa cas cousas que nos comentastes por Blue Sky. Direivos que se estaba agora aquí actualizando no Blue Sky os comentarios que acaban de comentar por aí pelo chat, a ver se o leo ben, porque a min o Blue Sky costa un pouco, a veces como monta os fíos. Comezamos ca primeira pregunta, perdón, primeira resposta, sí, que nos di por aquí Brais García, que nos di un show que xa nos comentaron en algún capítulo anterior, ainda non entramos, que o Ant Roger, con guión baixa, que este non controlo, e o To The Moon, que este é o que xa saiu no outro programa, non sei se vos soa. Non. O nome sí, agora ven o xogo. Bueno, que máis nos conta por aí Fernando Moreiras, porfas? Dades lido, porfa. Que vou buscar música. Fer Moreiras dinos: se cadra porque me tocou máis de perto, pero teño moi presente a Taimi de Guild Wars 2, que tiña unha enfermidade degenerativa e ia esmorecendo aos poucos segundo avanzaba a trama. Unha tráxica pero inspiradora heroína Disca. Disca. Ten discapacita. Sí. Deixanos por aí a imaxe do Guild Wars. Carlos, Cés, ponos directamente aquí creo que xa ampliado, pero podo falar, claro. Bueno, Rita, ti sonarache, non? Temos aquí a imaxe de Hornet. Que está podre. Maldito verme dos... Maldita zona. Básicamente isto é unha zona... Bueno... Hai máis lore detrás, pero bueno, nesta zona en concreto basicamente hai unha zona de augas sucias que con isto creo que non podías recoller seda, que non podías, digamos que unha das cousas que se permite ibas a che gastando, creo que se che iba gastando a seda. Claro, ibas a gastando pero non repoñendo, o sea, exacto, podías usar, pero non... Unha movida. Mal, vale. todo mal. Como ves aquí, ahora teño que ir por aquí por algún fío, pero xa hai máis comentarios había máis comentarios de Carlos. Bueno, Lilium poñemos por aquí o Play King, que xa comentamos, xogo enfermidade definitivo, antes que infectar e colapsar o mundo, o xogo que nos ensinou que os grenlandeses son humanos superiores. Vamos, que estamos aí.
o gracioso na pandemia, dadas as semellanzas co xogo, lanzaron un DLC no que tiñas que xogar ao revés, curar o mundo. Fíjate. Non sabía. Vale, ostra, pero isto acaba de comentarlo, isto está comentado en tempo directo aquí, Carlos, podelo poñer polo chat, pasa que ele pon imaxes. Pasa que ahora estamos facendo un lío, porque aquí isto mostra na orde, a ver, vamos a Patrick. O caso do World of Warcraft, dinos aquí, en 2005, o World of Warcraft sufriu a primeira pandemia virtual, unha maldición, sangue corrupto, dun boss do xogo de Zul'Gurub, que de alguna maneira conseguiu sair ao exterior cando non debería expandirse por todo Azeroth. ¡Hala! Entón, que pasou? Que a maldición sacaba a vida aos poucos ata irremediablemente morte dos xogadores de niveis baixos que evitaban as aglomeracións para non se contaxiar. Fascinante! Apareceu unha economía paralela baseada na curación ou na eliminación da maldición. Tamén estaban, por suposto, que espallaban a infección adrede. Buah. A reacción das xogadoras a esta pandemia virtual foi estudiada por epidemiólogos como posibles reaccións humanas a unha pandemia real. Buah. Claro, ¿Cómo lo suben? ¡He visto! ¡Guau! ¡Qué maravilla! Es increíble. Chef Kiss, claro, a economía paralela baseada na curación ou na eliminación da maldición, eu estou pensando en nas máscaras. Directamente ahora mismo. Outros casos que comentan por aquí. Vamos a recuperar aquí. Este foi no comentando durante o directo. Vamos aquí en orden inverso. Fai 17 minutos, un que comentaban por aquí polo chat xa, dicía que o X-Bill era un xogo que había que evitar que un tal Bill instale Windows na rede de computadoras serias. Un fútil intento de evitar a pandemia dese virus maldito. Non sabemos que Bill pode ser. Windows un virus. Hai máis agora que lle meten aí a todo o tempo. Puto Copilot. É un nombre Bill, común. quítame o Copilot do Windows. Eu estou no 10, entón ainda non me enterei da movida esa, pero bueno, xa me enteraréis. Eu non uso Linux, tampouco sei, pero sei que hai moitas queixas que están metendo aí a saco no Windows 11. Soul River, que non sei que tal estará o remake, pero, perdón, o remaster, pero bueno, dinos Soul River, di que se sofres moito dano, deixas o mundo material e pasas ao mundo espectral. Unha forma de evitar a morte a cambio dun estado enfermizo. Bueno, pues eso, Soul River. Acaba de comentar que en South Park Rally, xogo de karts, había o Herpes Attack que viña sendo como a chopada do Mario Kart que che quita visión. Bueno, claro, falamos antes do Bomberman, tamén Mario Kart a nivel de buffs e tal, pues eso tamén. Bueno, digamos que son non é unha enfermedade por si non é o mundo, pero digamos que son cousas de mermarte a ti no transcurso do teu show. Entón, bueno, tamén pode ter un pouco esa maneira de entenderlo. E imos xa co que nos deixan por aí por Instagram. Se queredes ler por aí escaletas se podedes, alerto vos, que así fago aquí unha... Digo o primeiro, JPV, dinos que Hellblade é celeste. Do celeste xa comentamos que temos o episodio do podcast na fin de xogo. E o Hellblade eu non xoguei. Vos sabedes o Hellblade? Sí. Sí. Dalle ti queres a Vikinga. Fala sobre enfermedades mentais. A protagonista ten psicose, escoita voces. Entón é algo importante no xogo, especialmente se xogas con cascos, porque fan uso das voces que ten Senua na cabeza e como as escoita ao seu redor, moi interesante. Realmente incorporado na mecánica. Cousa que tamén se suma de resaltar este xogo do demo. Levo. Marco Sack dinos que o Zelda Majora's Mask ten como temática principal a depresión e o duelo, moi ben tratado ademais. Non sei, podes ampliar un poquinho nisto. O sea, entendo que o sea, a mí dame a sensación que pode un pouco tamén un momento cando está o meteorito no Final Fantasy VII, que un pouco que a sensación que como que o mundo está xa predestinado a que pase cousa mala, que é un meteorito, non? O que pasa no Zelda Majora's Mask. É a lúa que vai dentro. Bueno, sí, pero o sea, entendo. Non acabo de ver, claro, uno non viene desa perspectiva, sí que pode verse así. Perspectiva de saúde mental, eu viro na perspectiva de unha morte certa, como a xente responde ante a inevitabilidade da morte.
E sí que se ve moito como a xente acaba aceptando, a xente emborráchase, a xente fai cousas. Sí, pero entendo o momento de que ti mires para a ventana, o único que podes ver é que che ven un meteorito a cabeza, o estado de ánimo igual tamén, claro, Sí. tamén cando xoguei, igual non o vexo, pero lendo isto digo, bueno, levemos a Final Fantasy VII porque o teño máis preto, e agora isto con Illusion of Time, e creo que vai ir por aí, por lo que está pintando, e demais. Entón, bueno, entendo tamén toda esa lectura, ao final tamén é interpretable, Sí. E demais. E é moi interesante dar esa perspectiva. Teño que mirarme sobre o tema porque sí. Apunto por aquí, entón xa máis comédico, está tamén o Fernando, que algún xogador que están como enfermo. Para iso o Minecraft. Aí sí que hai enfermos que fan de todo no Minecraft. Mi madriña querida. Un saúdo aos meus sobres que están xogando Minecraft. Carlovio, dinos por aí o Gris, que xa comentamos. A Mourelle, dinos o Spec Ops The Line, que neste caso di que trata o desenfoque de enfermedades mentais ou psicolóxicas. Non controlo Spec Ops, é un destes de primeira persoa, ou eu leo Spec Ops e xa me levo aí a tipo Call of Duty e demais. Claro, non é o Black Ops, Sí. é outro. Non é o Black Ops, sí, pero bueno, creo que tamén anda un poquinho nesa Que liña. les Spec Sí, Ops disparos, terceira persoa. que che di a mente táctico. Tactical Gear. No táctico outra cousa. No. Non sei, tiña un rebumbio de palabras. En terceiro, di unha pasada de xogo con guionazo, di aquí do demo. Tamén nos apunta, perdón, dimos Farún, do demo que a tuberculose do Red Dead Redemption 2 é impresionante. É verdad que vim falar deso. Se vos digo que eu estaba lendo aquí na escaleta, a tuberculose do R2D2 é impresionante. E estaba pensando, non podo dicir nada, a ver se estes explican de que vai a cousa. Vale. Red Dead Redemption 2. RDR2, non R2D2. Son cousas diferentes. Oí falar do tema, parece unha cousa bastante interesante. Nunca o xoguei, pero en plan, sí que parece que está incorporado de unha maneira moi, bueno, non vou a dicir chula, pero interesante. Dinos por aquí, Xerxes, no chat, se no Yakuza é moito alcoholismo e perversión, conta? O alcoholismo é unha doenza. Sí, sí. Vale. Unha doenza, sí. Alcoholismo, De sí, feito, co cal... teño un apunte sobre eso. Pero non do Yakuza, así que podedes Sí, continuar. no, pero bueno, alcoholismo o Animal After Use, Animal Disco Mafia, ten momentos que tens que xogar. O que está ambientado en Furrol, o Yakuza de Furrol tamén ten... O Yakuza Furrol tamén ten. É que estaba pensando... Sí, que pasa que aí justo... perdón, alcoholismo, pero asociado ao azúcar. Pasa que o azúcar que bueno. causa os efectos do alcohol. Que causa os efectos do alcohol. É que estaba pensando, isto non sei se o dixen algunha vez, nunha cousa que lín nun comentario, un foro, unha vez, sobre o disco Elysium, que me quedei en plan, hostia, tes razón. Que din, pensei que o disco Elysium non tiña mecánicas de adicción, aparte da vocecita esa que che di cada vez que ves un paquete de pitillos ou que ves unha botella de licor que che di, veña Harry, cómpratela, que está como, se vuelve toda loca, que parecía que non tiña mecánica de adicción e decía a persona que comentou, pero despois dime conta de que como pensei que non había ningún debuff, empecé a consumir alcohol e drogas todo o rato, o sea, no xogo, obviamente, enténdase. Que, o sea, facía que o personaje todo o rato, antes de facer calquer skill check, consumira alcohol ou fumara ou consumira drogas e de repente deuse conta, hostia, son adicto, o sea, volvín adicto ao meu personaje porque non podo xogar sin consumir unha droga. Que dime en plan, é magistral, me he quedado quedéme fuerísima. Sin debuff, pero, o sea, me techo a nivel narrativo, xa está. Era eso. O alcoholismo conta. Sí. Dinos lo en amiga Silent Hill. Lo en amigo, dinos Silent Hill, que aquí, bueno, tamén tenemos no ámbito das mentais. E logo, claro, que eu non me xogoi o 2 e non me acordo moi ben de que va a historia, pero bueno, se atendemos a peli, pois tamén temos outro tipo de doenzas. A peli a nova, en fin. Saiu xa a peli? Sí. Normalmente entero non está funcionando moi ben taquilla,
resumo rápido, é bastante máis fiel a Silent Hill 2 que o que era a película anterior, pero non por iso a fai mellor. Entón, bueno, emborrachanse un pouquiño de cousas o sea, respeto a obra original, pero como película a mí falla un pouco a execución, vai un pouco pasada de voltas cando intenta facer así cousas monstruosas e ao final vai tan pasada que non me está xerando cousiñas e demais, pero bueno, se vos interesa como se adapta o xogo, coñeceos o xogo 2 nese aspecto, sí que, bueno, por menos como comparación con material base é interesante. E dicía Lilunch por o chat aí un pouquiño, sí, algo do Pokerus, que é o Pokerus ou Pokerus? Falaba do Pokerus. Pokerus é de Pokémon e virus, Pokerus. Que é unha mecánica que meteron entre as xeracións 2 e 8 dos xogos de Pokémon. Actualmente xa non é unha mecánica que teño xogos, que é como unha enfermidade pouco probable que che aconteza, máis fácil de contaxiar. Entón, tú de repente chegas un día a curar os Pokémon no centro Pokémon e dixe a enfermeira, mira, os teus Pokémon teñen Pokerus, pero non te preocupes, porque é unha cousa benigna e fai que sexan máis fortes. Entón, é como unha condición que che parece aí, o teu Pokémon ten Pokerus. E se contaxa a todos os membros que teñas na tua equipa de Pokémons, e podese contaxar despois tamén, podes intercambiálo coa doenza e contaxe os outros, tal. E ten unha duración determinada en días, non? Entón, ao final de tantos días, cúrase. E mentres ten esa doenza, os puntos de esforzo que gañan os Pokémon se duplican. Os puntos de esforzo é unha mecánica interna dos xogos que non está explicada no propio xogo, que fai que os Pokémon teñan mellores estatísticas para despois os combates competitivos online e así. Entón, realmente no xogo tú non notas diferencia ninguna, simplemente é como, que guai, ten Pokerus. Sí que ten algunha utilidade no competitivo, mas hoxe en día, como xa existen outras mecánicas simplificadas para facer equipas competitivas de Pokémon, xa non ten sentido, entón xa o quitaron. E xa está, e iso é o Pokerus. Interesante. Pois, veña, imos correcto. Imos correcto. Pechamos aquí xa o tema doenzas e máis. Vou eu, John, por se non sei se acabas de dele por aí. Sí. Que darme a tiño guardado de outro programa e hoxe encaixa nos guai. Nada, que cada programa pechamos con un pequeno xogo así para facer unha listaxe e aproveitar de paso a recordar xogos e poder comentar algo sobre eles con diferentes excusas. Hoxe non imos pegados ao tema que nos levou o resto do podcast, pero imos pegados a unha consola que sigue vixente, xeración actual. Pegados es bailar. Sí, estás moi pegado, podes che pegar o Pokerus. Sí. Así que... Distancia de seguridad. Hoxe vos vou pedir, por favor, limpo para que logo te diga TikToks, que xa me preocupo estas cosas. Cales son os 10 mellores xogos saídos para Xbox Series X ou S segundo Metacritic? O sea, xogos que teñen versión de Xbox Series. Non valería un xogo que saiu en 2014 para Xbox 360 e que se pode xogar en Series, non, senón que teñen versión saída para esta consola. Para que non vos volvades tolos, pensade que hai xogos multiplataforma, non teñen que ser cousas todo exclusivo demais, e algúns deles seguramente estiveron aí premiados nestes últimos anos no Game Awards. Lembramos que a consola saída en 2020 porque vos... Vale. Pero bueno, xa vos tamén vos adianto que hai algún xogo anterior a 2020 que logo tivo unha versión que saiu para específica para series. Creo que acaso dunha. E por pechar, estas cousas non me axudan porque eu nunca me acordo de que anos. Bueno, logo vos lembrando, que vos tomarando moito. Era máis fácil a miña lista. As puntuacións, sí, bueno, non son cosas moi tolas. Tes un chat super válido, que tal? As puntuacións van desde o 92 ata o 99. 99. Hai un triple empate, cuádruple empate nas dúas últimas posición para variar, porque é o que toca. Así que cando pechemos por aí. Dale ti, John, chocouche polo baile de que moví antes. Cyberpunk. O Cyberpunk non está. Queréis seguir reaxando. Pensaba que o Cyberpunk cando valoraron en críticas, eso non vai recobrar nunca aquí. Estuvo moi... quedou moi pa allá, pobriño. Eu, por ir para casa, vou dicir Gears of War 5.
O Gears of War 5 non debe andar por enriba dos 90 puntos. Ten menos de 90. O sea, un non. Pero... Vaya. Pero ponnos a musiquita de no, que si non nos enteramos. Que non sei se teño... Sí, está posto. Vale. Ai, gracias. Pues eu vou dicir un que dixeron no chat, que dixo Xerxes Sí. no chat. Sí. O Elden Ring. Xerxes é moi sabio, porque Tasty. está no número 2 e voulle meter xa o 3, porque meteron o DLC. Entón, o 2 é o Elden Ring, cun 96, e o Shadow of Earth 3 ten un 95. Por que está ese DLC considerado como un xogo separado? Bueno, non sei. Melón. Isto xa- Unha cousa rara que fai Metacritic, sí. Sí, pero de todas maneras, bueno, porque é un DLC que dura máis que moitos xogos tamén, aí podo entender. Pero, bueno, de todas maneras, como temos 12 xogos para xogar, que non queira valorar, valoro, senón que salto a seguir. Es melón. Direi vos, exclusivos de Xbox, un. Soy un. Bueno, exclusivo de Xbox non son lanzamento, porque ahora xa sabemos que non hai nada. Maldita Microsoft. O cal, To- optad máis polo multiplataforma. Vale. Cal é o último Halo que saiu? En número. O Halo, pois creo que o Halo Infinite pode ser, ou 5, por aí, unha cousa así. Es, Non hai Halos, non hai Halos. No. Non, Halos. Jaliñas? Ni- Tampouco. Churras. Que jallo é. Ostras, pues, non sei moi ben por onde tirar. Hai unha senda de Rita aberta por aí en shows que levaron Game Awards, por exemplo. Ah, bueno, claro. A senda de Rita. Camiñas en de Rita. non Sempre sei, leva ao pues, mismo sitio. eu vou decir Final Fantasy Rebirth. E que acaba de sair aínda ahora. O sea, saiu fai unha semana. Non está. Non lles No. deu tempo a puntual. Ostras, é verdad que saiu Final. Non existe, pero eso acaba de sair fai unha tal e non. De feito, a puntuación que ten todas as consolas Metacritic, que creo que quedaría un punto dentro. Lo falo de memoria. Rita, veña Rita, que titas tes aí? Pois eu vou decir o Red Dead Redemption 2. Que non Red Dead Redemption 2 non ten pero versión, non fixen versión para Xbox Series, entendo, non porque pasa nada, non está. non estou enfadada. A ver, hai un xogo máis de Game of the Year dos Game Awards por aquí. Pero nunca me acordo. Enrique, Claro. que Rita no... Sí? Cal era o xogo este dos franceses que gañou este ano tantas cousas? Ese. O Clear Obscure Lumière está no 13, está con 91, empatado con outros jogos. Está ben. Pero se non están os parisinos, entonces que facemos? Nada, morrer a miñoca. Bueno, a ver, temos Algo máis haberá. 2 JRPGs. Hai algún Yakuza aí? Tasty. Hai un Yakuza, o Like a Dragon, o Infinite Wealth, como ben dicía. Vos Xerxes está intratable. Está no posto, vamos a meter no 9, porque ten un 92, empatado con outros 3 xogos. Está Yakuza. Hai 2 JRPGs máis, hai outro RPG cun 99. Que hai moitos RPGs. Un xénero moi prolífico. Yo te RPGs dos últimos 5 anos, pensade, de feito, sí. Os últimos 5 anos, bueno, que tuveran un pouco anterior, porque fixen unha versión nova aquí. Va a ser por chat por aí. A ver, Mira, antes... Estou en plan, no. Tú como para dar os pistas. Sí, que ibas a decir, Rita. Nada, dá a pista primeiro. É que o de Jota non pouco sei. Vamos ver. Dun deles fixemos un capítulo especial só del, na primeira temporada. Estabades Lara e Rita. E outra persoa. Eu non nacer aínda. De Jota RPGs. No, un xogo saído antes de Xbox Series, dúas versións de Xbox Series. Ah, ten que ser o de Witcher 3. É o de Witcher 3, ben. Tasty. Que Non está podía ser de cun outra 94, mandámolo pa o 4. Hai máis Un RPGs aí? PRPG.
Este RPG, hai 2 JRPGs. Como dindo público, Persona... Algún Persona? Pois sí, o Persona 5 Royal e Tasty. está empatado co Witcher a 94 puntos, mandámoslo pa o 5. Me alegro por Falta un 99, que é un Game of the Year destes últimos 5 anos. Xa saiu Elden Ring, quedan vos outros 3. É RPG, entón é que creo que é outro que hai que RPG. O E Baldur's Rita, Gate. e Baldur's Gate 3, efectivamente. Ten 99 na versión de Xbox Series XS. Está de primeiro, 99. Estábamos quitando, sabes, da lista. Entón, quedan vos 3 xogos que teñen 93 de puntuación e quedan vos 3 xogos que teñen 92. Con acertar 4 destes xa estaría. Por ir a pistas, temos un xogo indie que tivo agora o ano pasado a segunda versión. Pasa que este ainda non saiu ainda en Xbox Series. A segunda edición, a primeiro sí. Bueno, xogo indie é un beat'em up, roguelike. O Hades. O Hades Tasty. está cun 93, empatado cun xogo pensado en multixogador cooperativo. Dixo aí o amigo sabio o Split Fiction. Split Fiction, efectivamente, o amigo sabio. Split Fiction tamén ten un 93. Quedaríamos outro xogo con 93, que este sí que vai costar un poquinho máis. Sí que é un indie, creo que xa máis antigo que Xbox Series, pasa que tuve versión pa aquí, que creo que empezas nunha oficina e xoga un pouco ca metanarrativa. A nivel de... Me mato. Perdón, na lista Hollow Knight, Cuphead non están. Non está en Hollow Knight, Star Citizen son un pouco máis para baixo, pero non entra, Cuphead non está. Tengo que xogar a Hades 2, Que es isto? No, pero Hades 2 é que non saiu para Xbox Series ainda. Pero, no, xa, no, si non era por eso que estaba pensando que está na lista, está descargado, bueno, si, da igual. Vale, falta vos un que era originalmente exclusivo de Microsoft e que saiu ano pasado finalmente en PlayStation 5 e que se anunciou secuela para este ano. Xa para todas as plataformas. Non estamos a tope cos novos. Eu vou dicir o xénero para que xa vai directamente conducción. Conducción. Superboard en café. Esperando a Xerxes que dirá co retardo que este xa... Ou podes pedir papas, senón tamén. Eu pido papas, dame papola. Quedaría por aí un JRPG do ano pasado, sí, bueno, de fai 2 anos, 2024. Tamén de Atlus. Me rindo. Bueno, pues resolvemos. Estaba no posto número 8, bueno, empataba 93 puntos, teríamos o de Stanley Parable, creo que era indie esta oficina, se un pouco de narrativa. Este era complicado. O de coches, o Forza Horizon 5. É verdade. Estas horas son... Vale. O anuncio do Forza Horizon 6 sai ahora en maio e está inventado no Xapón. Así que... Moi bien. E logo, no 92, metimos tamén xa antes o La Cadra con Infinite Wealth e o JRPG que vos comentaba era o Metaphor Refantasio. Así un pouco dos... Estivo en varias categorías de Game Awards o ano pasado. E logo este que sí que xa é dos que se escoite a Eva Farto, que é outro de Atlus, o sea, hai 3 xogos de Atlus no top 12, que é o Shin Megami Tensei Vengeance. Eu tampouco tiña tanto no radar. Pero bueno, a mí me parece moi curioso porque hai xogos que faltan que pensei que iban a estar, por exemplo, Claroscuro está no 91, Death Stranding está no 91, Resident Evil 4 está no 91, o sea, Diablo 4 por aí, nada preto, Hollow Knight con 90. Non saiu para esta consola. Ata aquí... Hasta aquí puedo leer. Ata aquí puedo leer, veña, vamos a seguir. Outra vez non cumplindo os tempos da escaleta, porque non temos tempos da escaleta, así nos vai. Pero bueno, en fin, graciñas unha semana máis por estar connosco, a xente está tanto no Spotify, YouTube e iVoox, tamén a xente estás aquí en directo, graciñas tamén polos comentarios, Xerxes Farún, Tas Rex, Lilium,
máis integrantes por aí. E nada, esperamos a semana que ven, víspera de Entroido. Dentro de 2 semanas non teremos podcast, pero para a semana que ven, sí, así que agradamos vos o martes que ven. Gracias Joan a mí, gracias Lara, gracias Rita. Gracias a ti, Iago. Se andades un poquinho pochos, digo por aquí xa tasex, mel con limón. El mel con limón, un chupito de herbas e pa cama. Hai que funcionar a tope. Moi ben, outro bueno, en fin, o do alcoholismo xa falamos noutro programa. Stop. Graciña de nada, e lembrarvos que tedes tamén no Patreon máis cousiñas, como botar distintos xogos que imos xogando nos directos, que agora nada temos que actualizar. Tamén tedes xogalego.gal para descubrir que videoxogos tedes en galego. Xa estamos nos 150 xogos, o objetivo é chegar en primavera con máis de 250 que temos localizados, e hoxe nos chegou un par deles que non tiñamos no radar, que a xente nos comentou amablemente por aí polas vídeos de xogalego, así que tamén nos imos ir incorporando segundo nos vaya dando aquí as normas. Ahora sí, cartela, ¿dónde está? Aquí. Vale, con música aquí. Nos semana que ven. Chao, chao, adeus. Chao, chao. Hoxe non vou suspirar.